Unha trintena de propostas compoñen a Fiestra da Cultura que se desenvolverá en Ribeira durante os meses de xullo, agosto e setembro. O programa desta edición pois vai a contar cunha trintena de espectáculos, pois todos eles combinados entre danza, teatro, circo, maxia, música, en fin, todas as disciplinas nas que podemos pois contar no ámbito cultural, e que van a ser pois tanto no que é o casco de Ribeira como tamén pois seguindo a política dos últimos anos de descentralizar todas as actividades e por suposto pois asistiremos tamén ao que son todas as parroquias do noso concello. O programa arranca mañá día 1 coa inauguración da exposición de Carmen San Pedro e o Festival Entre Folclores de Tahume. Inclúe tamén tres propostas de narración oral no marco do Festival Atlántica que se desenvolverán en puntos emblemáticos do municipio. Tres contadas que van a ter lugar no Lavadoiro de Penisqueira, no Piñeiral da Playa da Corna e tamén no Miradoiro de Pedra da Rá, así como pois algunha actividade que vamos a facer para poñer en valor tamén o queo do Almendaxeitos, un recurso pois etnográfico natural do noso concello con moitísimo valor e que contará tamén ali pois con un pequeno espectáculo no mes de agosto. Este ano retomarase o autocine nas parroquias e o ciclo de concertos da Fin do Mundo patrocinado por Turismo de Galicia. Pois entre outras actuacións vai a contar ca Eurovisiva Blanca Paloma, que este ano pois representou a España en Eurovisión, e creo que dende logo pois é un dos espectáculos do verán que nos parece pois moi interesante, onde se mesturan pois un lugar tan emblemático como o Faro do Corrubedo con toda a marexada ao redor, é unha mezcla pois de ritmos e de cultura, dende logo que tamén se fusionan moi ben con todo o que é ese entorno. A ampla programación das festas de verán complementan a oferta lúdica e cultural coas actuacións estelares de Milladoiro e Fran Sieira.